O 17 de maio celebramos en Galicia o Día das Letras Galegas, unha data na que cada ano se lle rende homenaxe a un escritor ou escritora polas súas achegas á literatura galega. Grazas ao equipo de Tiki-Tak, os nosos debuxantes favoritos de YouTube e a Fundación Rosalía de Castro, hoxe imos aprender unha morea de cousas sobre unha figura moi importante e a quen se lle dedicou por primeira vez esta data tan especial. María Rosalía Rita de Castro, máis coñecida como Rosalía de Castro, foi unha escritora galega, poeta e narradora. Está considerada un dos grandes expoñentes da literatura española do século XIX e unha das figuras clave do Rexurdimento, movemento que recuperou e revitalizou a nosa lingua como vehículo de expresión social e cultural tras un longo período de decadencia. Naceu o 24 de febreiro de 1837 no Camiño Vello do antigo concello de Conxo, hoxe Santiago de Compostela, da relación entre María Teresa de Castro e Abadía, muller da fidalguía padronesa con Casa Grande na Retén, e José Martínez Viojo, sacerdote na parroquia de Iria e procedente de Ortoño. Foi rexistrada como filla de pais descoñecidos e bautizada na capela do actual hostal dos Reis Católicos, daquele hospital orfanato, pola madriña criada da nai, María Francisca Martínez. Pasou os seus primeiros anos de vida en Padrón, con súa nai, un referente esencial na educación e na formación de Rosalía. Alí, en Padrón, botou longas horas contemplando a natureza, observando o duro traballo no campo e escoitando a veciñanza contar historias do mar. Estes trazos da sociedade galega deixarían unha fonda pegada nela e pasaron a formar parte da súa identidade. Ao redor de 1850 trasladouse a Santiago de Compostela con súa nai. Alí participou das actividades do Liceo de la Juventud, música, debuxo, literatura ou teatro, e tivo o seu primeiro contacto con algúns dos mozos intelectuais da súa xeración, como Eduardo Pondal e Aurelio Aguirre. Axiña se preocupou das penurias dos pescadores e da xente do campo, dos emigrantes e das solitarias mulleres da súa Galicia natal. En abril de 1856, Rosalía viaxou a Madrid e instalouse na casa dos familiares. O ano seguinte da súa chegada á capital publicou La Flor, un folleto de poesías escrito en castelán que foi ben recibido polos escritores galegos. Entre eles atopábase Manuel Murguía, que eloxiou a súa obra no xornal La Iberia. Por aquel tempo, el tamén vivía en Madrid e acabaron coñecéndose grazas a un amigo común. Axiña iniciaron unha relación sentimental que acabaría en matrimonio un ano despois. Ambos decidiron regresar a Galicia e ao pouco tempo Rosalía deu a luz a primeira dos seus 7 fillos, Alexandra. O matrimonio mudou de residencia en numerosas ocasións polos seus problemas económicos, debido á inestabilidade laboral do seu marido e á frágil saúde dela. Aos 22 anos publicou a súa primeira novela, La hija del mar, na que reivindica a fortaleza da muller e o seu papel como heroína. En 1863 sofre a perda da súa nai, suceso que a marca profundamente. A ela dedicaríalle máis tarde A mi madre, unha obra que expresa o seu desconsolo e na que honra a súa memoria. Animada polo seu marido, o 17 de maio de 1863 publica o poemario Cantares Gallegos, nunha época na que as mulleres case non contaban con apoio social ou intelectual. Trátase dunha obra escrita integramente en galego, moi influenciada polas cánticas populares de Galicia e na que puxo en valor a súa lingua, a súa paisaxe e a súa cultura. Está considerada unha das pedras angulares da literatura galega e por iso posteriormente se tomaría como referencia a súa data de publicación para conmemorar o Día das Letras Galegas. Despois de varias peripecias, en setembro de 1868, Murguía conseguiu un traballo na localidade valisoletana de Simancas durante 2 anos. Nesas datas, Rosalía de Castro acompaña o seu marido e coñece o escritor Gustavo Adolfo Bécquer, con quen trabou a amizade. Hoxe en día, ambos están considerados dos máis grandes poetas do XIX. En 1871 regresou a Galicia e tras residir en varios lugares, como a Coruña e Santiago, finalmente instalouse en Lestrobe e Padrón, onde pasaría os seus últimos anos. Non tardou moito en sufrir 2 novas desgrazas, a morte do seu fillo Adriano como consecuencia dunha caída e o falecemento da súa última filla no momento de nacer. A súa saúde, xa delicada de seu, deteriorouse aínda máis. En 1880 publicou outro dos seus poemarios galegos, Follas Novas, onde volve a denunciar a injustiza, a miseria e a soidade daquel tempo, pero principalmente a soportada polas mulleres, verdadeiras protagonistas da súa obra. Tamén escribiu sobre grandes temas universais como a angustia de vivir e maila a morte. A súa última obra titulouse Nas orillas del Sar, escrita en castelán, pero onde Galicia segue sendo protagonista. Un ano despois, o 15 de xullo de 1875, Rosalía de Castro faleceu de cancro na casa da Matanza, en Padrón, a súa última residencia. Nos seus momentos últimos pediulle ás fillas: "Abrid a fiestra que quero ver o mar da liberdade que la cantara na súa obra". Os seus restos descansan hoxe no Panteón de Galegos Ilustres en Monaval, Santiago de Compostela. Son os dunha escritora que estivo á beira da súa terra e do seu pobo, e que por iso hoxe é unha das grandes referencias para Galicia e de Galicia no mundo.